Tarsila Fernández leva unha dúcia de sesións de quimioterapia e grazas a este innovador casco pode conservar o seu cabelo. A alopecia, como consecuencia da quimio, supón para moitos enfermos de cancro un duro golpe. Desde hai aproximadamente un ano, o Hospital de Ourense é un dos poucos centros da sanidade pública na que se ofrece este servizo. Os doentes de cancro hai que darlles cantidade de vida. A cantidade de vida dámoslo ca quimio, cos tratamentos que vimos empregando, pero tamén hai que darlles calidade de vida, e a calidade de vida, entre outras cosas, depende da imaxe que ten cada un. Ter ou non alopecia influe moitísimo na imaxe que ten cada un, polo tanto, a quimio cantidade, o gorro, neste caso, calidade de vida. Hoxe estáse usando en 22 pacientes e solamente 2 preferiron deixalo polos efectos secundarios que lles provocaba. Sobre todo nos primeiros momentos, nos primeiros minutos do tratamento, o casco induce moito frío no coiro cabeludo, hai xente que lle dá moito dor de cabeza, incluso sensación de presión, e hai xente que non o tolerou, pero creo que entre todas foron 2 persoas, 2 doentes. O procedimento para o seu uso é sinxelo. Primero, mojarle bien el cuero cabelludo a la paciente para que se transmita el frío a los capilares con mejor y con mayor intensidad. Luego le colocamos un casco de silicona que lleva un líquido refrigerante dentro que circula a través de unas espirales, es un circuito cerrado. Luego se le pone un casco de protección para evitar que el frío se escape y se conecta a la máquina. La paciente se puede levantar si quiere ir a hacer pis o lo que quiera, ¿vale? La manguera se cierra para que no se escape el frío, tiene que estar menos de 8 minutos levantada y luego ya se puede volver a conectar a la máquina. O uso do casco implica que o tempo que o paciente pasa aquí prolóngase 45 minutos previos ao tratamento entre 1 e 2 horas e media posteriores, algo que no caso de Tarsila ven significando unhas 3 horas, pero que lle compensa e moito. A miña experiencia co gorro é moi boa. Despois de 12 sesións de quimio, continuo mantenendo o pelo, aínda que caio algo, pero bueno, non se nota moito. Entonces a miña experiencia boa e recomendaría yo a todo o mundo. Eu non lle noto, bueno, noto, claro, alarga muchísimo o tratamento, pero efectos secundarios, para min, levo bastante ben. Vamos, o frío, que outra cosa, a mí non me dá dolor de cabeza, non, levo ben. O verte no espello e seguir mantenendo a tua imagen, aínda que sigas enferma igual, pero sínteste un pouquiño menos enfermo. En xuño remata o patrocinio privado que está permitindo este servizo, pero a empresa que proporciona os cascos manterá a máquina de xeito gratuito ata que apareza unha nova financiación. O obxectivo é que os Sergas o inclúan na súa carteira de servizos que se ofertan de xeito habitual.